Abrir os ollos, cheirar o arrecendo do mar, o choromiqueo de quen sinte por primeira vez, as pingas que mollan as fazulas, os berros de desconcerto, as olas da raiva do mar, os pasos primeiros, embarcar e saudar a quen queda en terra, a ilusión dos poucos anos, o vento do norte baténdoche na faciana, as noites e días de treboada, os erros inevitables, o mar en calma, sentirse insignificante na inmensidade, ver ao lonxe o porto, fin da aventura, botar áncoras e ver que che depara o fin do traxecto dunha viaxe como a vida, un barco que se vai afundindo co peso dos anos, unha nave que se reúne con todos os peixes do mar, que volve a ser o que era cando ainda non existía, un desexo, unha ilusión, nada. Poderíamos imaginar así a odisea de cada quen, chea de momentos, de risas, de experiencias, imaginar a nosa viaxe, o propio mito, pero un mito que non transcende no tempo, e que se repite unha e outra vez, pode pecar de non adaptarse ás exixencias da tripulación. E neste barco, a diferencia, a extravagancia e a muller levaron sempre a peor parte. Hoxe queremos vos contar un conto tamén de mulleres. Ela chamábase Circe, vivía na illa de Ea, nunha extraña casa boiante movida polo paso do mar, de 1000 xanelas, portas e chea de conxuros. A cor azul das tellas mesturábase co verde cristalino da auga e co gris enfadado do ceo. Un palacio no que pasou os seus días rodeada da fauna e da flora da illa, acompañada de aves exóticas, mamíferos máxicos, peixes de todas as cores e da xente do mar. Dende pequena, sentira algo no seu interior que a facía ser especial. Era diferente a seus irmáns e sabía que o que levaba dentro era algo bo. Cos anos fíxose bruxa, deprendeu todas as pócemas do mundo e foi experta en venciñeira e curandeira. Nunca tivo maldade, foi unha muller adicada aos demais, a mellor das doutoras en caso de feridas, en desenganos e nos males da alma e o corazón, moi querida e respetada por quen a coñecía. Mais un día algo cambiou. Entrou no seu reinado unha tripulación que a fixo a súa serva, que conseguiu que a súa historia tornara na de alguén inferior, sen maxia. Reducida a un mito sen perspectiva, pasou a fin da súa vida. Foi coñecida polo mundo como a muller que foi vencida polo gran Ulises, e nada máis, vacía. Nós somos as sereas da illa con noso nome. Vivimos a medias entre a terra e o mar, nun lugar que escapa da inventiva de calquera de tan fermoso que é. Trátase dun barco afundido, pero non un calquera. As paredes están feitas de cristais de cores, que traslucen e se intercambian polo efecto da auga e da pouca luz. O teito é dourado, e a nós encántanos nadar ata ele e tocalo. Cando o miras pareces estar flotando nun mar de ouro. A nosa vida era tranquila, divertida. Saíamos á terra a falar coa xente que viaxaba nos barcos. Cantábamos e fixemos así grandes amizades. Un día algo cambiou. Andaba polas illas un barco diferente aos demais, que non nos veu como un igual. Non quixeron escoitar os nosos cantos, o que tiñamos que dicir, comparándonos con monstros, con demos mariños e con paxaros adoecidos. Agora o mundo venos como a matahomes. Todo cambiou tanto. Calipso, ninfa dos 7 mares. Vivía na illa de Ollillía, nun pequeno barco perdido de madeiras escuras. A súa era unha particular casa acorde coa particular muller. Estaba chea de ollos de sapos, curuxas e bruxas, dentes de allo, restras de cebola e todos os libros do mundo. Calipso sempre fora solitaria, vergoñenta incluso. Nacera soa naquela illa alonxada da man de Deus, e alí tiña pensado morrer, facendo conxuros, divertíndose no medio da xungla que se levantaba aos pés da area. Non precisaba de ninguén. Un día alguén chegou, só, esfarrapado, e aínda que pensedes que quedou ali retido pola ninfa, é mentira. Calipso tivo que mudar toda a súa vida para facer nela un sitio novo ao compañeiro. Un compañeiro indesexado que quedou con ela todo o tempo que quixo, ata que quixo marchar. E Calipso volveu a estar soa,
pero non tan só e tranquila como antes. Agora sentíase doutro xeito. O caso de Penélope era diferente. Era unha muller común, cun gran poder, e de feito, non tanto. Dende cativa sabía que ao facerse maior tería a responsabilidade de escoller ao mellor rei para o seu reino. Un rei xusto, bo e querido por todos. Bastaba con aceptale un matrimonio e pasar con el o resto da súa vida. O que Penélope se preguntaba ás veces era por que ela non era suficiente, porque unha raíña non valía o mesmo que un rei. Ela de verdade coñecía o reino, criárase alí, e ninguén mellor que a ela sabía dos problemas da corte. Pero, en fin, que importaba? Ela non ia cambiar as cousas, e protestar nunca lle gustara. Ser o que tiña que ser, sería. Rematou entón casando con Ulises, un home forte, un soldado valente, respetado e intelixente. Rematou entón sendo unha muller namorada, ou non tanto. O problema dun soldado é que de cando en vez ten que ir á guerra, e Ulises foi chamado para a guerra de Troia. A partir deste momento, todos sabemos o que pasou en Troia, todos sabemos o que lle pasou a Ulises ao tentar regresar á casa. Pero, e Penélope? Ela viviu neses anos unha guerra incomparable a calquera outra. Rodeada día tras día dos que pretendían ocupar de novo o seu trono e tecendo unha tela que nunca acabaría, espertou. Non o sabía, pero vivira nun soño no que ela non era a protagonista. É extraño, pero sentía que a súa vida non era a súa. Estaba no certo. O que era certo é que ela si cambiara neses anos, sobre todo nos últimos meses. Grazas ás cartas de Circe era máis forte, máis sabia e non volvería a ser tan sumisa. Achegouse á xanela e fitou o mar con soberbia. Pode que a marea tentara levala de volta a tempos polos que o seu ánimo estaba decidida a non volver transitar. Mais agora tamén ela sabía navegar.